O que che parece se abrimos páxina de saúde, Héctor? Porque hoxe, ademais, temos un asunto moi interesante. O nome pode resultar un pouco técnico, chamase linfodema, pero seguro que a xente que o padece sabe perfectamente de que estamos a falar. É unha afección que afecta pois como a 2, non? De cada 1000 persoas, sobre todo mulleres, non? Sí, algo que afecta especialmente a mulleres, ademais é algo que igual non nos sona moito o nome, linfedema, pero seguro que vimos a alguén pola rúa ou algún veciño que o ten, porque visualmente é algo que claro, porque son estas pernas hinchadas, non? Sobre todo, non? Extremidades que vemos un pelín deformadas, non? Claro, nós no corpo temos o sistema cardiovascular, polo que vai a sangue, nas arterias, nas veas, pero tamén temos un sistema que é o sistema linfático, que o que fai é recoller a linfa e levala pois, por todos os órganos do corpo. Que pasa? Que ás veces, se ese sistema linfático non funciona ben, non, digamos, está tupido, por así explicalo, ou houbo algunha intervención cirúrxica, como por exemplo pode ser, en algún casos, no cancro de mama, que hai que retirar aí eses ganglios linfáticos da axila, pois temos máis tendencia a acumular ese líquido linfático porque non drena ben. Entón, pois sí, vamos ver un brazo máis deformado, máis grande que o outro, ou unha perna máis grande que a outra, pero eso, pois hai que tratar de solucionalo. E que síntomas dá, Héctor? Pois sobre todo cando empeza a acumularse, o primeiro é ese aumento de diámetro entre un brazo e outro, ou entre unha perna e a outra. É algo moi visible, por eso decíamos que é algo que moitas veces igual vemos pola rúa, isto que entre unha perna e a outra pois hai moita diferencia de tamaño. Hincha realmente esa perna. Logo tamén hai máis síntomas, pesadez, lóxicamente, vai pesar máis un membro que o outro, pero ademais a pel tamén vai estar máis a tensión, vai engrosar esa pel e ademais temos moito máis risco de calqueira ferida, calqueira problema que teñamos neste membro que está máis engrosado que o resto, pois de ter aí por infeccións ou problemas graves. E que factores, digamos, hai de risco para ter esta enfermidade, Héctor? Pois para que realmente o noso sistema linfático non funcione ben, non drene ben toda esa linfa, pois o primeiro, a idade avanzada, todo vai se estropeando, todos os órganos do corpo vai se estropeando, isto tamén se pode estropear, pero tamén temos máis, tamén o sobrepeso e obesidade tampouco axuda, igual que a artrite reumática tampouco vai axudar, pero sobre todo a causa principal sería pois unha cirurxía, un accidente, e falamos moitas veces eso de unha persoa con cancro de mama que lle tiveron que retirar os ganglios desa axila e pois logo ese brazo tende a hinchar máis que outro. Claro, a calidade de vida destas persoas, Héctor, entendo que mermará moitísimo, non? Merma, si é certo porque ao final, claro, ti tes non só hincho brazo e hincha man tamén, hincho pé e ademais, claro, non te podes calzar, non podes poñer o pantalón que poñías sempre porque xa non te entra nesa perna ou nese brazo. Ademais é que, claro, como é algo que visualmente destaca, pois moitas veces as miradas tamén que tampouco axudan, as preguntas incómodas de e logo que che pasa nese brazo, son cousas que ao mirar tampouco non apetece explicar. Que, por certo, non debemos confundir porque son dous nombres moi parecidos, non? Aquí estamos falando de linfedema, pero hai outra enfermidade que ten un nombre moi parecido, pero que non é o mesmo, non? Lipedema, non? Ás veces confúndese un co outro, pero ímolo distinguir moi fácil simplemente vendo este grafismo e con 4 consellos que vos vamos dar. O linfedema, o primeiro que temos que ver é que realmente é distinto, o sea, no linfedema vai hinchar unha perna ou un brazo, pero nunca os dous. Sin embargo, no lipedema vemos que son as dúas pernas as que hinchan, non solamente hincha un ou hincha outro. Vemos además tamén que pode afeitar, pois eso, nun lado ou noutro, logo a causa é diferente. No linfedema falábamos do sistema linfático, que non funciona ben, que non drena ben toda esa linfa e por eso se acumula. No lipedema é diferente, un problema hormonal, un problema xenético que non ten nada que ver. E logo, ademais, hai unha cousa que é moi clara, que no caso do linfedema falamos aí de hinchazón porque se, por exemplo, nos tumbamos no sofá e levantamos as pernas, a perna que está hinchada vai mellorar, pero no caso do lipedema non vai mellorar, vai quedar exactamente igual. E como podemos facer para evitar a súa aparición, Héctor? Pois claro, como decimos, eses ganglios linfáticos están retirados ou están danados, non van drenar ben e temos que previr que realmente pois, se hinche, porque realmente cando se produce o linfedema non é tampouco que sempre estea ese brazo hinchado, non? Senón que hai épocas nas que hincha máis, épocas nas que hincha menos e podemos previr, se nos quitaron, por exemplo, eses ganglios linfáticos, previr que non se produza. Como? Pois o primeiro, por exemplo, temos por aquí un aparello da tensión, algo tan común como é mirar a tensión, temos que tratar de evitar mirala nese brazo.
No brazo que temos afectado xa sabemos que ten tendencia a hinchar, ten tendencia a que se produza isto, así que imos tratar de mirar sempre a tensión no outro brazo, exactamente igual. Vemos aquí o kit de extracción de sangue, que nos quiten sangre sempre que sexa posible no outro brazo, no que temos ben, onde non está afectado. Pero seguimos por aquí, por qué? Porque temos, por exemplo, aquí unha crema depilatoria e unha coitela. Por qué? Porque se, por exemplo, nos apetece depilarnos, imos evitar sempre a coitela. Por qué? Porque temos máis risco de facernos unha ferida. Se temos unha ferida nese brazo que xa ten tendencia a hinchar máis e a, digamos, a circular peor o sangue e a linfa por el, é máis probable que se infecte, así que cambiámoslo por crema depilatoria se nos apetece depilarnos. Temos por aí unhas luvas, por qué? Porque sempre que vayamos a fregar ou a facer tarefas domésticas, debemos poñer unhas luvas para evitar que se fagan feridas. O mesmo porque esa pele é máis delicada. Claro, esa pele é máis delicada, non é que sexa tampouco máis delicada, senón que vai curar peor. Calqueira ferida que nos fagamos vai curar peor, vai tardar máis en curar e temos máis risco de que se infecte. E se se infecta, como circula peor a linfa e o sangue por el, tamén é máis perigoso. Así que sempre evitar esas feridas, hidratar ben a pel, tela ben hidratada, ben cuidada, e logo non levar prendas moi axustadas. Se levamos, por exemplo, unha camisa ou un pantalón que é moi axustado, moi apretado, igual que falamos co barallo da tensión que nos apreta, imos tamén ter máis tendencia a que hinche. É revertible esta enfermidade? Dicir, pódese tratar? Hai como unha pastilla, un tratamento que non la quita? Pois non hai unha pastilla ou un tratamento que o vai a quitar, e realmente o linfedema vai un pouco a gromos, non? Quen o sufre ben o sabe que nese momento pois hai unha temporada na que hinche máis o brazo, unha temporada na que hinche un pouco menos, ás veces de inicio non, pero logo ás veces acaba doendo porque o brazo sempre está coa pela tensión, pesa moito máis ese brazo e a verdade é que é moi incómodo e moi incapacitante, por eso temos que tratar con estes pequenos xestos, estes truquiños para evitar que ese brazo pois hinche na medida do posible. E logo tamén o exercicio vai nos axudar. Temos, por exemplo, podemos falar cun fisioterapeuta para que nos indique exercicios para facer, para estar traballando con eses brazos, non telos e metértelos, por exemplo, así, non estar moito tempo quieto cos brazos colgándose, non telos un pouquiño máis altos, facer sempre algo de brazos para que non hinche. Pois que interesante, Héctor, sempre os teus consellos que seguro que lleven ben a moitas persoas que nos escoitan. Temos algunha dúbida para ti? A ver que nos consultan. Dixéronme que aplicar o frío para aliviar o linfedema é bo, entendo. É isto certo? A ver, frío sí, pero tampouco non moito frío. É dicir, sí que é certo que un pouco de frío pode nos axudar a diminuir toda esa inflamación que temos no brazo, pero se que temos moito frío tamén nos pode queimar, para acabar provocando esa ferida que non queremos. Así que un pouco de frío sí, pero ollo, sen pasarse. Ok, pois anotamos ese consello. Outra preguntiña máis. A ver, o clima ou os cambios de temperatura afectan o linfedema? Afecta o calor. Xa que entrou o frío, Héctor, a xente pregunta. Afecta sobre todo o calor, de feito as persoas con linfedema non se lles recomenda estar, bueno, en teoría ninguén, non? Estar na praia cando fai moito calor nas horas centrais non é o máis recomendable, pero especialmente persoas con linfedema tampouco, porque vamos a ter, por ese calor, máis tendencia a que hinche máis ese brazo ou esa perna afectada. Así que imos evitar eses cambios bruscos de temperatura, nin moito calor, nin moito frío. Pois, Héctor, moitas grazas como sempre, todo seguro que na casa tomando nota dos teus consellos.